¿Por qué no la mujer vestirse con toda su lujuria? ¿Por qué no hablar del sexo? ¿Por qué no hablar de la fuerza y la carne? ¿Por qué? ¿Por qué nos hemos de reprimir? ¿Por qué? Durante tantos años la represión y la máscara. ¿De qué me tengo que disfrazar ahora? ¿De una qué? ¿De una qué me tengo que disfrazar ahora? ¿De qué? ¿De qué? ¿De qué me tengo que disfrazar ahora? ¿De qué? A ver, ¿de qué? ¿De qué? A ver, ¿de qué? ¿De qué? Tranquil·la. Només li demano que no em tire més goig. Un moment, anem a continuar parlant. Perdón, es que he estado aguantando toda la noche y no puedo más. No puedo más, no puedo más. Manuela, un moment, tranquil·litza. No puedo más con esta sociedad pero que no lo veis, que nos tienen marginadas. Que no lo veis. Pero que no es palpable lo que estamos oyendo toda la noche. Sufrimos ya. Por favor. A partir de las 2 de la mañana maquillaje. Pero que no lo veis lo que está pasando. Que no lo veis. Que no lo veis. Si tenemos que hacer esto y más. No, una cosa. Mira la copa. Mira la copa. No, dona. Mira. No, home, no trenquen els vidres. No puedo más. Poucos sabían aquela noite na que os Nebulosas alzaron co triunfo no Benidorm Fest 2024 que Zorra rendía un homenaxe a esta intervención de Manuela Trasobares nos anos 90 en Canal Nou. E é que detrás do que aparentemente era unha cantante mediocre e unha joke entry escóndense moitas cousas. Detrás de Nebulosa está Lorenzo Giner Puchol, Marc da Sousa, produtor por cuxas mans pasou prácticamente toda a escena alternativa valenciana. Tamén está María José Vaz Arguijo, Meri Vaz, a que será artista de máis idade, 56 anos, en representar a España en Eurovisión. Os dous son perruqueiros, e os dous crearon Nebulosa en 2020, levando por bandeira os sons ochenteiros, os sintetizadores e as letras desinhibidas. Os dous tentaron representar a San Marino en 2022, e non o lograron. Seguro que se alegraron moito cando os Megara, seguindo o camiño inverso ao que eles iniciaron, conseguiron o pasaporte para representar o microestado este mesmo ano. E os dous non puideron disimular a súa cara de sorpresa e incredulidade cando os presentadores anunciaron que acababan de gañar o Benidorm Fest e que irían a Suecia en maio. O certo é que o seu tema, Zorra, unha canción contra o edadismo e a misoxinia e que pretende a resignificación do termo, foi case dende o primeiro momento o máis escoitado de todos cantos participaban no Benidorm Fest. Porén, España sempre foi un país tremendamente conservador en Eurovisión e custaba imaginar que unha canción como a Zorra puidese chegar ao escenario de Malmo. Ata que pasou. E non só conseguía o triunfo unha candidatura cunha potente mensaxe que xeraba un enorme debate social, senón que tamén gañaba a canción con máis éxito, algo que tampouco é frecuente nas preseleccións españolas. De feito, o tema conta con máis de 12 millóns de streams en Spotify, onde chegou a ser a canción máis viral de España e a segunda máis viral do mundo, e máis de 13 millóns de reproduccións en YouTube entre videoclip e actuacións en directo. Todo o mundo fala de Zorra, do musical e do extra musical, e moi posiblemente todo o mundo queira ver o que fan os Nebulosas sobre o escenario do Malmo Arena e o ben ou mal que quedarán. Zorra exemplifica a perfección o dilema relacionado co rumbo que debe tomar o Benidorm Fest. Unha simple preselección ou un festival da música española? Debemos darlle aos demais o que se esperan de nós ou debemos amosar todas as facetas que forman parte de nós? Quedar en boa posición ou levar algo trascendente que aporte sen importar a posición? E a cuestión máis capital de todas: as candidaturas de España son realmente representativas da música do país? Un ano máis, dende Valencia para o mundo? Zorra, de María Vaz e Marc da Sousa, cantan os Nebulosa. España tira la copa.